Percorremos o universo en busca de algún verso. Nos libros a imaginación atópase a cachón. No planeta fantasía, a imaginación e a enerxía. No planeta fantasía, a imaginación e a enerxía. No planeta fantasía, a única fonte de enerxía é a imaginación. Unha crise enerxética asola o planeta. O Consello de Sabios Fantásticos decidiu enviar a 4 intrépidos cosmonautas para buscar a imaginación pola galaxia. Sí, buscaremos. Estamos recibindo unha mensaxe de Planeta Fantasía. Mensaxe dirixido ao tripulante Merliño. Debe regresar urxentemente ao Planeta Fantasía para recoller un agasallo da súa madriña. Oh, que ilusión! Que pensas que pode regalarche a túa madriña? Non o sei, pero ela sempre me fai uns agasallos moi especiais. Merliño, non esquezas traerme un pastel de merengue de estrelas. Volverei tan axiña como poida. Boa viaxe! E lévalle bicos aos nosos amigos e amigas. Estou cavilando en que consistirá o agasallo. O mellor é algo de comer. Merliño non pasa o día pensando en comer como fas ti. A min contoume Merliño que a súa madriña era moi rica. Se Merliño se fai rico, poida que nos invite a facer unha viaxe de vacacións. Eu xa me vexo na praia xogando coa area cos cangrexos vermellos. A mí gustaríame que me agasallase co último modelo de nave de carreira. A que me ensinaches outro día no catálogo? Sí, esa mesma. Xa me gustaría tela a min. Eu pídolle outra. Imaginades cantas cousas nos vai mercar Merliño agora que é tan rico. Fioncho, abra as comportas para que entre Merliño. Sí. Xa está de volta. Agora mesmo, comandante. Ai, que emoción. A ver que nos trae. Xa estou de volta! Que tal polo Planeta Fantasía? Mellor que cando comezamos a misión, pero fan falta máis libros. E que era ese agasallo tan importante? Aquí dentro está... Ei, que saquiño máis pequerrechiño. Seguro que son as chaves dun gran pazo. Ou da nave do catálogo. Pero, que fío máis bonito. Para que serve? Pero iso é o agasallo da túa madriña. Bo, estános gastando unha broma. Non é ningunha broma. É o agasallo máis fermoso que me fixeron en toda a miña vida. Pero iso é só un fío, ou? Bo, é unha trangallada. Para min é algo moi especial. Non é un fío. É o primeiro raio de sol que entrou pola xanela o día que eu nacín. E a miña madriña regaloumo. Ai, que cousa máis fermosa. Pois sí que ten moito valor. A túa madriña debe quererte moito. É o cariño entre as persoas. É o que máis vale no mundo. Iso sí, pero lembraches traerme o pastel de merengue de estrelas. Trouxen pastéis. É un libro pra lida. Título: Chinto e Tom. Autora: Gloria Sánchez. Ilustracións: Irene Fra. Editorial: Edicións SM. Chinto e Tom herdaron de súa tía unha cama e unha toxeira. A cama era un antigo moble de madeira torneado con un gran baldaquino do que colgaba un dosel, e a toxeira estaba no alto dun outeiro. Como lles pareceu un bo sitio para vivir, decidiron facer ali mesmo unha casa. Apartaron os toxos, sementaron erva e mapoulas e fixeron unha pequena casa que pintaron de amarelo, á que lle puxeron 2 fiestras, unha que daba para o mar e outra que daba para o val. E despois foron con un trator a buscar a cama e levaron ata a porta da casa.
Pero cando chegaron ali, deronse conta de que ou a cama era moi grande ou a porta era moi pequena, pero o caso é que aquela cama non cabía por aquel furado. E puxéronse a pensar de que maneira podían meter a cama dentro da casa. A única solución que se lles ocorreu foi metela polo teito. Así que quitaron todas as tellas, foron a por unha grúa, amarraron a cama con un cordeliño e comezaron a levantala coa grúa. Pero cando a cama estaba arriba de todo, a corda, que era moi sinxela, parteu e a cama caeu no chan, pataplof, e desfíxose en 1000 anacos. Así que Chinto e Tom tiveron que poñerse de carpinteiros e volveron a montar a cama, pero cando a tiñan feita, deronse conta de que estaban igual que antes, porque tiñan unha porta moi pequena pola que non cabía unha cama tan grande. E puxéronse a pensar de que maneira podían solucionar iso. E a mellor forma que se lles ocorreu foi construir unha nova casa, igual que a anterior, arredor daquela cama. E así o fixeron. Claro que despois tiñan 2 casas, e preguntoulle Chinto a Tom: "E que habemos de facer coa outra casa?" E ocorreuselles que podían montar unha carpintería. Aos poucos días, chamou por teléfono unha muller que dixo que se chamaba Cándida e que quería un armario que tivese como 4 ou 5 homes de alto e como 4 ou 5 homes de ancho. Chinto e Tom quedaron un pouco extrañados de quen podería querer un armario tan grande, pero aínda así fixérono e quedoulles moi bonito. E estaban Chinto e Tom agardando a que viñese Cándida, cando unha tarde, de súpeto, comezaron a escutar un ruido tremendo e o chan comezou a tremer e as paredes comezaron a moverse. Pensaban que era un terremoto, así que saliron correndo da casa. Pero cando chegaron afora, quedaron moi sorprendidos porque resulta que o que era a súa nova veciña Cándida, que era unha xigante enorme que non había de caber en aquela casa tan pequena baixo ningún concepto. Así que comezaron a pensar como podían solucionar iso. E o mellor que se lles ocorreu foi que Cándida se sentase no chan e alrededor dela habían de construir unha nova casa, igual que as 2 anteriores. E así o fixeron. Claro que a casa tiña unha porta moi pequerrecha e quedaron un pouco preocupados por si algún día Cándida quería sair. Pero todo o mundo sabe que os xigantes son xente moi tímida que case nunca sae da súa casa. Pioncho, non esteas enfadado, tes un sorriso especial, nunca querrás como é obrigado, pero é o mellor piloto espacial. Queredes facerme traballar, pero a min gustame xogar. Facer cousas divertidas a cachón, aventuras con moita paixón. Pioncho, non esteas enfadado, tes un sorriso especial, nunca querrás como é obrigado, pero é o mellor piloto espacial. Agora xa non me enfado, cos libros estou emocionado. Lendo con moita atención, medraranos a imaginación. Pioncho, non esteas enfadado, tens un sorriso especial, nunca querrás como é obrigado, pero é o mellor piloto espacial. Recoiro co pó de estrelas, oh.